Son imaxes da presentación no Pazo de San Marcos da serie Grande Epopea de Galicia, un ambicioso e pioneiro proxecto audiovisual copatrocinado con 18.000 euros pola Deputación. Relata a través de imaxes e testemunhas a enorme xesta e trascendencia social, económica e cultural que deixou a pegada imborrable da emigración en Galicia. E con cifras impresionantes de galegos que marcharon dende a segunda metade do século XIX ata mediados do XX. De 1,5 millón de emigrantes nesa gran emigración. Por lo tanto, ten visos, a parte dos dramas persoais nuns casos, dos éxitos e dos triunfos de outros, ten visos de tratarse dunha auténtica epopea dun pobo errante, dun éxodo colosal que se dirixe a América. A primeira tempada da serie aborda a emigración galega en Cuba, Brasil e Panamá. No caso da illa caribeña deixou especial pegada no noso presente. A Habana é a capital do rexurdimento. A Habana é a forxa da identidade de Galicia. A Habana aporta os signos de identidade de Galicia, como son o himno galego que pagan os emigrantes, a bandeira galega que diseñan os emigrantes e a creación da primeira institución pública de carácter galego que é a Academia Galega, a Real Academia Galega. A colaboración da Deputación está na liña de recuperar a nosa historia común e dar a coñecer ás vindeiras xeracións. Penso que unha das grandes sinais de identidade de Galicia é non xa a emigración, que é un fenómeno compartido con moitos outros povos do mundo, senón o peculiar xeito de vivila. Unha emigración que se produce sen perder nunca a raigame galega, mesturando sempre a nosa cultura con eses lugares de acollida. É unha emigración que nace co desgarro de deixar a terra e a familia, pero que de seguido converte en territorio galego, nesa quinta provincia universal, todo o lugar do mundo onde se asenta unha comunidade de galegos e galegas. A serie, que terá 2 tempadas máis, conta cun total de 24 capítulos que nos levarán a unha quincena de países. Foi un proxecto moi ambicioso, foi moi complicado en moitas ocasións, pero eu creo que o resultado, grazas á xente que nos axudou ao outro lado do Atlántico, porque hai moitísima xente que se implicou en América para sacalo adiante, pero tamén nesta parte do Atlántico, os que quedaron aquí, os nosos expertos, os fillos daqueles emigrantes. Os capítulos da primeira tempada xa están dispoñibles para ver online na plataforma de A Galega. Tamén se emitirá na primeira canle da TVG e terá unha importante redifusión na TVG 2.